Vinen ata aquí, vale, estades vendo que teño detrás, para amosarvos a atmosfera, que é esta capa gasosa que temos detrás. É a parte máis externa e menos densa de todas as capas que forman o noso planeta e permanece retida pola forza da gravidade. A capa gasosa é menos densa, pero non por iso pensedes que deixa de pesar. Sí, sí, pesa. O aire pesa. Unha cousa que ás veces é difícil de creer, non vos vayas a pesar, pero un xeito dado de comprobalo é pesar un balón antes e despois de inflalo. Podes comprobalo neste vídeo e, por favor, mirade como aumentou a medida da pesa despois de inflalo con un bombín e insuflarlle aire. Iso sí, se xuntásemos todas as partículas que forman a atmosfera e as puxésemos na pesa de antes, esta só sería a millonésima parte do que pesa a Terra. Outros planetas do Sistema Solar como Venus e Marte teñen tamén atmosfera, pero non son iguais a nosa, pois a súa composición e densidade son diferentes, como explicaremos máis adiante. Aquí podemos ver como a atmosfera de Venus é máis densa e a de Marte bastante menos densa que a nosa. Pero, que é exactamente a atmosfera? Podemos dicir que é a envoltura externa da Terra formada por aire e partículas de suspensión. Pero, cales son estas partículas? Pois, pole de plantas, po, cinzas procedentes de volcáns e tamén de industrias humanas, e incluso bacterias e mofos. Moitas veces dicimos que respiramos aire puro, e que tamén cando temos aire puro dicimos que ben ole, pero non, estamos equivocados. Pois o aire, se non está contaminado, é unha mestura de gases e que ten que ser incolora, inodora e insípida. Esta mestura non pode nin verse, nin ulila, nin saber a nada. A atmosfera actual está composta por unha mestura homoxénea de gases que chamamos aire. Os principais gases que o forman son o nitróxeno, oxíxeno, argón, dióxido de carbono e vapor de auga. Todos os gases son, en realidade, moléculas formadas por elementos que se moven sen parar e que chocan unhas coas outras e os recipientes que as conteñen. E isto é exactamente o que tamén acontece na nosa atmosfera. Se cuantificásemos o aire contido na probeta que teño na miña man, veríamos que o 78% do volume se correspondería co nitróxeno. O oxíxeno é case un 21%. Un pouco menos do 1% sería o argón. E o 0,039% corresponde a dióxido de carbono. E por último tamén unha pequena cantidade que será variable de auga, que de media anda aproximadamente sobre o 1%. Despois falaremos das diferentes capas da atmosfera, pero vou adiantarvos que na troposfera, que é a capa en contacto coa superficie terrestre onde nós vivimos aquí e na que eu, por exemplo, estou facendo este vídeo, concéntrase o 75% do aire total e é a única axeitada para a vida dos animais e das plantas terrestres. Isto é debido a que a densidade e a concentración dos gases son óptimos para os seres vivos. De seguido, falaremos dos gases que nomeamos antes. O nitróxeno é o gas maioritario. Unha molécula de nitróxeno está formada por dous átomos de nitróxeno. Os seres vivos precisano para formar as súas proteínas conxuntamente con elementos como carbono, hidróxeno, oxíxeno. Considérase un gas inerte ou estable. O oxíxeno está formado por dous átomos de oxíxeno, é dicir, unha molécula ten dous átomos de oxíxeno. É un gas moi reactivo, xa que oxida o que está en contacto con él. É o responsable de procesos de oxidación e tamén permite que haxa lume nas reaccións de combustión. É imprescindible para a vida, pois sen él non se podería dar a respiración. Isto que facemos, vale, sería imposible sen oxíxeno. Atopámolo no aire, pero tamén na auga e nos poros da terra que forman o chan.
permitiéndoles a respiración aos organismos que viven nestes medios. Senón, non podían respirar os organismos acuáticos nin as miñocas que están na Terra. Os seres vivos consumimos oxíxeno durante a respiración, pero reponse grazas aos procesos fotosintéticos realizados por vegetais e algas. Tamén aparece combinado con outros elementos formando as biomoléculas de todos os seres vivos. Unha molécula de dióxido de carbono está formada por un átomo de carbono unida a dos átomos de oxíxeno. É un composto gasoso a temperatura ambiente, que é a que estamos nos agora, e é tamén soluble na auga e no aire. Prodúcese nos volcáns, na respiración animal e vegetal, e nos procesos de combustión. De feito, agora nos, cando respiramos, estamos expulsando dióxido de carbono. Non debemos esquecer que as plantas tamén eliminan dióxido de carbono no proceso de respiración, pero consomen moito máis no proceso da fotosíntese. O home, coa actividade industrial, transportes, incendios ou a propia respiración, como facía antes, incrementa, de xeito non natural, os niveis de dióxido de carbono na atmosfera. Isto contribúe ao efecto invernadoiro, do cal falaremos despois máis polo miúdo. O ozono é un gas de cor azulada e olor forte que está formada por 3 átomos de oxíxeno. A cantidade de ozono na atmosfera é moi pequena e concéntrase nunha capa delgada situada a uns 25 km de altura chamada ozonosfera. O ozono estratosférico protéxenos das radiacións ultravioletas que son nocivas para todos os seres vivos. O vapor de auga en forma de gas está formado por 2 átomos de hidróxeno unidos a un átomo de oxíxeno. A cantidade de vapor de auga na atmosfera variará en función das condicións climatolóxicas, do lugar do planeta que estamos a falar e da temperatura, por suposto. A humidade, xunto coas temperaturas e as precipitacións, son moi importantes pois definen os climas das diferentes zonas do planeta.